A todos. Bueno, Enrique, eu creo que hoxe, xa fai uns días, pero empezamos un novo tempo político en Tui. Eu quero aproveitar o día de hoxe para agradecer tamén a todos os compañeiros que no pasado, porque o proxecto socialista é un proxecto que está máis alá das persoas e que a veces triunfa e a veces non triunfa, pero hai compañeros que ao largo dese recorrido pois dedicaron o seu esfuerzo e dedicaron parte da súa vida a ese traballo colectivo que significa o Partido Socialista. Algúns están hoxe aquí con nós, pero hoxe o importante é o futuro e o importante é esta candidatura que encabezas ti, Enrique. Eu non sei se será suficiente o esfuerzo que fagamos. Eu non sei se pisaremos o acelerador a fondo para que o día 22 de maio consigamos que seas alcalde e consigamos gobernar tú. Non o sei. Socialistas en xeral, é normal que de vez en cando que saquemos músculo e que nos poñamos eufóricos, pero tamén hai que reconocer que as cousas ás veces teñen as súas dificultades. Non sei se o conseguiremos, pero o que si sei é que estamos no camiño correcto. O que si sei é que a aposta do Partido Socialista é unha aposta seria, rigurosa, de compromiso, de proxecto e de traballo. Moito traballo. Na política, igual que en calquer outra actividade da vida, non se consigue nada se non é con traballo, con esforzo e con dedicación. E ademais é un traballo que os socialistas facemos, non o facemos para cambiar un alcalde e poñernos nós, non o facemos para cambiar un goberno e poñer outro goberno. Si o queremos cambiar, pero para traballar polos nosos vecinos. Para traballar con ilusión polo futuro dos nosos fillos, polo futuro deste pueblo. Son momentos difíciles, hai que ser un pouco valientes para dedicarse a política hoxe en día. Aparte que os políticos, somos o peor do mundo, a mellor eres un chaval cojonudo, metecheste na política, a partir de aí xa eres o pim pam pum, permítense os periódicos, os comentaristas, chamarche de todo. Sabémoslo ben, moitos de nós que estamos aquí, e contigo seguramente pasará o mismo, Enrique. E hasta ahora eres un chaval excelente, pero a partir de ahora, seguramente, canto máis te acerques, a canto máis peligro lle crees, pois van a empezar a meterse contigo e dirán, pois, un lote de cousas. Pero nós temos unha tarea que facer en momentos difíciles. Espérannos 4 anos que probablemente non volvamos aos tempos de antes, onde había recursos suficientes para facer cousas. Probablemente teñamos que medir moito máis, e aí está o valor da política, en medir moito máis que metemos, que recursos poñemos para unha cousa e que recursos poñemos para outra. E eu sei que ti vas a facer un traballo serio e riguroso. E eu sei que ti, porque te conozco, e sei que eres unha persona equilibrada, o sentido común é moi importante para a política, moi importante, non valen ocurrencias. Gobernar un municipio é como gobernar unha familia e hai que gobernala con sentido común, especialmente, como digo, nestes momentos de crisis. E outros, Enrique, están preocupados por conseguir a Diputación. E a comarca, esta comarca do Baixo Miño, é para eles un laboratorio donde están facendo os ensaios para non perder o sillón da Diputación. E están traballando cos independientes. Os independientes en Galicia suelen ser sinónimo, non lle quero faltar a ninguén, se aquí hai algún que presenta unha candidatura independiente que me perdonen, pero en xeral son xente que se presenta defendendo uns intereses particulares. Pois eses intereses particulares, Louzán vai nos sumando un a un, e e toda esa suma que na paga é a Diputación, o sea, nós. En Tui parece que ainda non o conseguiu de todo. Parece que ainda non o conseguiu de todo. Seguirá o intentando, porque o que se xoga Louzán é moito.
Ese traballo o fixe un Mos, importalle pouco que repita unha tránsfuga de candidata do Partido Popular, incluso o señor Feijóo, que tiña as súas dúdas, ao final o que importan aí son resultados. Que é unha tránsfuga, que se traicionou a vontade dunha localidade como a de Mos, non importa, o que importa é o resultado. E nós temos que facer un traballo, temos que mellorar o pueblo, pero témonos que preocupar fundamentalmente por o problema que hoxe afecta de maneira moi importante a todos os galegos como a todos os españoles, que é o problema do paro. Os concellos non teñen responsabilidades directas sobre a xestión do emprego, non teñen fondos para a xestión do emprego, pero os que nos metemos na política, o que vai a ser alcalde de Tui ten que saber que os problemas dos veciños de Tui son os seus problemas, e aunque a sanidade sea un problema de xestión da Xunta de Galicia, da Consellería de Sanidade, tenlle que preocupar se as listas de espera se incrementan ou non se incrementan. E se hai paro en Tui, ten que ser unha preocupación túa. Eu sei que o vai a ser. Non podemos facer como fai Feijóo, que di hai paro en Galicia, incrementa o paro en Galicia, non é problema meu, é un problema de España. Cando nos interesa, Galicia non é España. Cando nos interesa, somos España e aí pasamos desapercibidos. Non, temos que ser valientes, eu sei que ti o vas a ser, e os problemas que teñan os veciños son os nosos problemas. Eu hoxe non me estendo máis, porque hoxe é o día de Enrique, e doulle a palabra ao noso secretario xeral Pachi. Enhoraboa, Pachi, porque estás facendo un traballo de denuncia continua. Eso trae algúns problemas, pero vémolos de superar. Boas noites, moitísimas gracias a todos. En primeiro lugar, Enrique, permíteme que empece dando as gracias a todas as veciñas e veciños de Tui que nos dan unha oportunidade de falar con eles. Nun momento dos máis bonitos da vida política, que é cando se acercan unhas municipales. Os que nos gusta a política, cando chegan as eleccións, é como cando chega a final dun campeonato. É o momento no que hai que dar o millor que ten cada un, e é o momento no que temos que poñer riba da mesa aquelas cousas que teñen que xenerar a confianza das mulleres e dos homes, que teñen que ver en nós solucións para os problemas que se plantexen. Enrique, permíteme que lle dedique só un minuto á labor que está facendo o partido na provincia modesta. A unha labor nunha provincia que está conseguindo algo que a min me parecía imposible fai 4 anos, que era superar en caciquismo a provincia de Ourense. Con Louzán á cabeza, convertindo esta provincia a Pontevedra. Dicíamos, no, estas son cousas da Galicia interior, donde ali é que son todos así, moi maiores. No. Aquí a política de Louzán está perdendo cada vez máis crédito en ética, en comportamento, e con Feijóo debaixo da salla de Louzán volven os comportamentos que todos creímos que estaban erradicándose. Enchufar a todos os familiares, os amigos, diñeiro solo para os da súa corda, comprar voluntades políticas, gastar o diñeiro no que non fai falta e despois predicar ética e austeridade. Modesto, eu creo que a labor que estamos facendo, tío, decías ben, nos parten a cara con unha certa frecuencia, pero nós estamos para defender aquelas cousas nas que creemos. Eu creo que hoxe é un día onde en Tui temos que poñer en riba da mesa unha proposta. O Partido Popular, dende que chegou ao goberno en Galicia e cando hai eleccións municipales, se vos fixades, Enrique, verás que eles non queren falar de política. Eles non queren falar de Tui, non queren falar dos problemas das mulleres e dos homes de Tui, nin de Galicia. Cando Feijóo estaba na oposición, dicía en 45 días o do paro arreglámoslo. Cando chegou ao goberno e alcanzamos, encabezamos o crecemento do desemprego de toda España, Feijóo dice, eu non teño competencias en políticas de empleo. As mulleres e os homes de Tui saben moi ben o que se van a xogar, pero temos que axudarlle a recordarlle que o lunes 23 de maio non decidimos se se senta no sillón da alcaldía Zapatero, Rajoy, Feijóo ou Louzán. Vas a elegir sentar o home
ou a muller que elixamos para alcalde, o home que vamos a ver todas as mañás, que vamos a ver todos os días, e a persona que temos nós que xestionar os problemas desta vila, desta cidade. Entón que eu creo que os que estamos aquí, que evidentemente, gracias, nós sempre estaremos traballando para transformar este país, para dar oportunidades, para facer un país de todos, para loitar contra o caciquismo e, sobre todo, para poñer como oferta política para os ciudadanos xente como o vosso compañeiro, como Enrique. Moitísimas gracias, Enrique. Ben, non quería comenzar hoxe aquí a miña intervención sin antes expresar a máis sincera gratitude a todos vos pola vosa presencia hoxe neste acto de presentación como candidato do Partido Socialista á Alcaldía de Tui. Expresar tamén a miña gratitude ás verbas do compañeiro Modesto Pose, secretario de Executiva Provincial do Partido Socialista de Pontevedra, e do secretario xeral dos Socialistas Galegos, Pachi Vázquez. Ademais, teño que recordar e darlle a benvida a Pachi ás súas orixes, porque Pachi Vázquez foi veciño de Tui na súa infancia, estudiou no Colexio dos Maristas de Tui e a tenor da súa carreira política e da súa carreira profesional podemos certificar que foi unha persoa que aproveitou moi ben o seu tempo. Este acto, máis alá que un mero acto de presentación de un candidato, pretendemos que aquí en Tui sexa o inicio dunha nova etapa política do Partido Socialista no Concello de Tui. Unha nova etapa política que xa se está a plasmar na construción de un proxecto que nos definimos como integrador e socialmente avanzado, un proxecto que dé resposta aos desafíos do presente e aos retos do futuro. Un programa que estamos levando a cabo gracias á aportación de moitas veciñas e veciños do Concello de Tui, de distintos colectivos sociais que nos están trasladando diariamente as súas suxerencias, as súas ideas, as súas inquedanzas e, dende logo, tamén os seus problemas. Este proxecto político vai a ter dous eixos vertebradores fundamentais. Por unha banda, vamos a estar volcados na activación das bases económicas deste Concello e, por outra banda, tampouco podemos ignorar que a persoa que pretenda ser alcalde neste Concello ten que ter claro que é necesario mellorar os servicios que se lle prestan ao conxunto da ciudadanía. Que medidas podemos levar adiante para activar as nosas bases económicas? A primeira e máis importante, nunha situación especialmente delicada desde o punto de vista económico e financiero, non nos queda máis remedio que temos que empezar a consolidar a actividade empresarial e industrial neste Concello. Temos que xerar chan industrial, e non só xerar chan industrial, sino que, ademais, temos que desenvolver urbanísticamente ese chan, para evitar a sangría económica que lle supón o Concello de Tui que moitos emprendedores, moitos autónomos, moitos pequenos empresarios se teñen que ir a colocar as súas empresas fora deste Concello porque non teñen aquí a seguridade xurídica para implantar aquí as súas empresas e facelas viables. E esa é unha pérdida que este Concello non se pode permitir. Temos que empezar a incentivar políticas de apoio ao comercio, pero políticas rigurosas e políticas profesionales. A primeira medida que tomaremos se alcanzamos a alcaldía deste Concello será, dende logo, crear o Consello Local de Comercio, ferramenta indispensable para por na man dos comerciantes e que sexa, ademais, un instrumento que sirva para que remova as dificultades que impiden o comercio local estar asentándose no Concello de Tui. Concello que está... Comercio que está pasando por momentos moi difíciles, por unha banda, por suposto, debido á crisis económica que estamos a padecer, pero por outra banda tamén porque desde o goberno municipal non se están levando adiante políticas responsables en materias de apoio ao pequeno comercio. E, ademais, é un sector fundamental, é un motor económico deste Concello e, ademais, en momentos que se está destruindo moito emprego, é un sector fundamental como sector de creación de autoemprego e de fomento da riqueza da nosa localidade. E temos outro terceiro aspecto no que teremos que incidir de maneira decisiva, e é o fomento do turismo. Non podemos entender como o Concello de Tui
presenta o nivel de asistentes de turismo que está presentando este Concello. Para pôr en valor e para atraer turistas a este Concello, dende logo teremos que empezar a pôr en valor os enormes recursos e as potencialidades que ten o Concello de Tui. Potencialidades desde o punto de vista medioambiental e natural. Como é posible que o compañeiro Freitas, alcalde da Guarda, fora quen de desenvolver a senda litoral no seu Concello e dende o Concello de Tui non houbese a máis mínima iniciativa política para poder desenvolver aquí esa senda e ora cando nos acercamos ao entorno do río Miño, sobre todo dende o río Miño hacia Caldelas, está un entorno totalmente degradado e abandonado e necesita ser recuperado. Como vamos a traer turismo se non somos quen de cuidar os nosos recursos? E, compañeiro Pachi, sabes perfectamente que cando foches conselleiro de Medio Ambiente e Desenvolvemento Sostible propuxetes a ampliación do Parque Natural do Monte Aloia, outro dos nosos valores que temos en Tui. Desgraciadamente, a actual Xunta de Galicia non só non foi quen de levar adiante a ampliación dese parque natural, senón que, ademais, a día de hoxe nos encontramos ca enorme tristeza que o centro de interpretación que hai nese parque natural se atopa pechado e algúns traballadores que algúns eran veciños e veciñas do Concello de Tui se tiveron que ir ao paro. Como vamos a fomentar o turismo se unha das nosas riquezas é o noso patrimonio? Tui ten o segundo casco histórico en importancia de toda Galicia. Un casco histórico que estamos vendo como se está deteriorando de forma paulatina, cada vez vive menos xente nel. Como nos podemos explicar que con unha riqueza patrimonial como esta o Goberno Municipal de Tui non fora quen a día de hoxe de ter redactado o proxecto especial de protección dese casco histórico, instrumento fundamental que lle serviría aos veciños e as veciñas que viven nese casco histórico, aos propietarios e os propietarios que teñen propiedades nese casco histórico, acceder a líneas de axuda en condicións ventaxosas para rehabilitar as súas vivendas. Para atraer turismo a Tui xa non chega con ir unha vez ao ano á Feira de Fitur en Madrid. Esas políticas xa non sirven. Non se pode atraer turismo a Tui se cando chega un turista a Tui o primeiro que se encontra é unha vetusta caseta de madeira de información turística colocada nunha esquina dunha praza. Como non concello como o Concello de Tui a día de hoxe non foi quen aínda de implantar unha oficina municipal de turismo con persoas cualificadas a súa fronte que sean as que dirixan e as que marquen as directrices en materia de promoción de turismo. E a partir de aquí empezan os problemas. Levámonos entrevistado moitas veces e durante moitos momentos con profesionales da hostelería e as súas queixas son evidentes. Cada vez descende máis o número de visitantes ao Concello de Tui. Cada vez descenden de forma alarmante as pernotacións nos estabelecimentos hoteleiros do Concello de Tui. E iso por que sucede? Porque non levamos adiante políticas rigurosas en materia de fomento do turismo. Como vamos a estar fomentando o turismo? Como é posible que o Concello da Guarda, o Monte Tecla, sexa o segundo destino turístico de Galicia, a cidade de Valença, que está aí ao lado, nos quintuplica el número de visitantes e aquí no Concello de Tui estamos asistindo a que esos turistas cada vez van a menos? Pois a pregunta, a resposta é bastante evidente. Neses concellos hai persoas cualificadas a súa fronte que están interpoñendo o progreso colectivo e social por riba dos seus intereses personales, cousa que non sucede no Concello de Tui.